Hoxe acompáñanos Encarna Otero, historiadora e incansable investigadora da memoria silenciada das mulleres. Con ela imos afondar na historia das Marías. Por que estas dúas irmás foron tan icónicas nunha época escura para Compostela e Galicia? Imos ver, Maruxa e Coralia, en primeiro lugar, moitas grazas, non? Por lembrarte de que na cidade hai unha memoria de mulleres, non? Vamos a ver, Maruxa e Coralia, eu creo que, sobre todo, na época, ao longo de toda a súa vida, foron moi coñecidas. Isto era porque elas pertenecían a unha familia como moitísimas das que había en Santiago naqueles anos, traballadora, o pai era zapateiro, a nai era costureira, e que unha familia moi numerosa, e os que realmente eran máis coñecidos eran os irmáus, porque os irmáus, sobre todo Manuel, foi secretario da CNT, era unha persona moi vinculada ao sindicalismo, un traballo, perdón, pero elas eran costureiras, o sea, todas as fillas aprenderon a coser na casa daquela era normal, non? E, ademais, elas, Maruxa, Coralia e Sarita, que morreu moi nova, morreu nos anos 30, eran tamén bordadoras. Daquelas mulleres as mulleres ricas facían enxoival cando se casaban, as sabas, as toallas, a roupa interior, todo eso, e elas bordaban tamén, non? Entonces, eran coñecidas porque eu creo que resumían moi ben o espírito republicano. O sea, elas, as tres, Sarita, eran as tres, e chamaban as tres en punto, e chamaban así as tres, logo pasaron a ser as dúas, porque tiñan como uns horarios, é dicir, salían a facer recados, a levar o traballo ás casas, a recoller traballo ás casas, a mercar fíos, botós, todo o que queiras, non? E eran as que salían sobre todo a eses recados. Entonces, resumía moi ben o espírito republicano en como vestían e en como eran rapazas alegres, rapazas simpáticas, rapazas traballadoras que se facían a súa propia roupa, e que vivían naquel mundo de euforia e transformación que foi Santiago 31 ou 36. Santiago foi unha cidade republicana, no 31 votou a República, era unha cidade que quería cambiar moitas cousas, e entón elas formaban parte dese espírito. Houve outras mulleres silenciadas ademais delas? Elas simbolizan, porque foron moitísimas, foron moitísimas. E é un tema tamén por investigar, a parte do exilio femenino, que está pouco estudado, a represión femenina de mulleres están recuperadas as que apareceron asasinadas nas gabeas, está moito menos estudado o tema de as mulleres que se recluíron, no espazo doméstico para conservar a vida, normalmente dos seus fillos e fillas, ou para conservar incluso a esperanza e a ilusión e non ser perseguidas. Tamén hai unha certa banalización á hora de contar a súa historia, non? Porque tolearon. Isto está moi estudiado en historia, o sea, a loucura como forma de resistencia se estudiou na Revolución Francesa, xa hai toda unha rama de historia que estuda isto, non? E que é moi femenina, a resistencia a través da loucura, non? Pero elas, cando tolearon por todo o dolor e o sufrimento de que, ademais, como os irmáus nunca os atoparon, un deles sí que foi encarcelado no 47, pero logo morreu os salios do cárcere, pero o resto non, e eran varios. Entonces, esta represión feroz que sufriron, que non foi só a represión física, foi que nunca máis volveron a traballar. Elas estaban anorésicas de fame, entendes? O sea, que algo que en Santiago a xente non explica, foi unha represión terrible. Entón, elas que fixeron? Na súa loucura se instalaron na época en que foron felices. E cando foron felices? Pois cando no ano 31-36 andaban por Santiago, que facían? Eran unhas provocadoras totales, se vestían de cores. Mira, te prometo que aquel Santiago que eu vivín na miña infancia era negro e oscuro, era todo negro, e ademais chovía permanentemente, era un Santiago horroroso. Entón, velas salir a elas a pasear, con aquelas roupas, que cambiaban todos os días, porque elas sabían coser, con aqueles, os polvos de arroz, o colorete, con aquelo que facía Coralia, que era Maruxa, aquel tocado que se poñía porque era moi pequeniña, e na época era moda aqueles tocados que as mulleres pareceran máis altas, non? Toda esa arte que tiñan, que heredaran da súa mocedade, as sacaban a pasear todos os días por Santiago. Era unha provocación, por aquel Santiago cheo de curas e todo negro, e ao mesmo tempo era unha alegría. E entón, dentro da súa loucura, así foi como viviron. Por tanto, era así, non? Eran unhas provocadoras inconscientes porque eran locas, porque vivían no seu mundo, non? E iso é maravilloso. Hai moitos personaxes de mulleres que fixeron iso. A cantidad de enfermedades
psicosomáticas, sobre todo psiquiátricas, que neste momento afectan a mulleres, que sempre dicen que es la menopausia, que se quedan solas, que el abandono del nido, que non sei que, ao final son enfermedades que da mente, do corpo, porque o corpo é todo a cabeza e o corpo, que derivan en loucura. E eu creo que hai moita, porque é verdad que o mundo da represión continúa, o mundo de machismo e de patriarcado sobre as mulleres continúa, e as mulleres son víctimas. E tú te pensas que cando eres unha maltratada e tardas 10 ou 15 anos en denunciar, todo iso non é un sufrimento que ao final estala, evidentemente. E eu creo que non é só nas mulleres maiores, toda a sociedade femenina está vivindo esta situación. E te pido unha cousa, a xente nova, por favor, non dedes un paso atrás, porque estamos vivindo tempos duros, pero en países moito máis difíciles están demostrando que as mulleres poden sair para diante. Mira, Irán. Moi ben, moitas grazas, Encarna, polas túas respostas.